O acondicionamento da contorna do CRAE do Centro Social de Lois en Ribadumia xa é unha realidade. O proxecto centrouse na zonificación dos usos e no cambio de accesibilidade ao recinto. A actuación superou os 48.000 euros. Se acondicionou toda a parte de adiante, a parte, queda un acceso para, se hai algún tipo de emerxencia, o acceso principal que, para as festas da parroquia de Lois, quedan un pouco pola parte de atrás. A verdade é que quedou moi mellorado, eu creo que todos os nenos están encantados, que eu creo que é máis importante, porque foi unha obra, aínda que solicitada polos veciños, neste caso, van a disfrutar os nenos do CRAE de Lois. Estas obras dan resposta ás demandas feitas polos propios veciños da zona a través das distintas reunións por parroquias organizadas polo goberno local. Para nós como concello é importante porque parteu desas peticións veciñais que levamos a cabo en todas as parroquias. En este caso, a parroquia de Lois, de alguma maneira se seleccionou. Noutro centro educativo do Concello, no Xulia Becerra Malvar, tamén se levarán a cabo melloras. A Xunta comprométese a investir 1 millón de euros no colexio, unha partida que celebran dende o goberno local. É necesaria, moi necesaria esa obra, a educación entende que é moi necesaria esa obra. Estamos neste aspecto moi contentos, con educación, coa Xunta de Galicia, porque era unha das necesidades fundamentais que necesitaba este concello e que necesitaba precisamente no entorno do Colexio Público Xulia Becerra Malvar. A esta chegada a Xunta hai que sumar outra da Deputación destinada á mellora da seguridade viaria na parte traseira do centro. A primeira fase xa foi executada. Aí se fixo unha inversión en torno a 200.000 euros, que eu creo que se lle dou precisamente a esa parte, primeiro unha mellor imaxe, unha maior comodidade e ao mesmo tempo un ordenamento do tráfico que había nesa zona. Nese proxecto de mellora da mobilidade ainda están pendentes outras 2 fases para as que aínda non se marcou data.